Coa mantendida nos últimos 3 anos o goberno local, o BNG de Vila García, condiciona o seu apoio aos orzamentos de 2026 a un compromiso por escrito por parte do Executivo de Varela sobre as súas achegas ás contas. Os nacionalistas observan como as súas melloras nos últimos anos nos presupostos non acaban de materializarse tanto como lles gustaría, polo que queren certezas de que iso non será así no último ano do mandato. Ten que haber agora, digamos que unha maior confianza por parte do BNG. E esa maior confianza ten que ir da man dun compromiso do goberno municipal de que o que vayamos suscribir agora ten que ir acompañado, por decirlo de unha maneira, dunha folla de ruta, dun calendario de aplicacións. Porque din os nacionalistas nos últimos 3 anos chegaron a acordos co goberno local que pola contra non se materializan. Observamos que en ocasións parece que as que foron exclusivamente achegas aportacións do BNG están en vías de construción, en vías de proceso ou non se acaban de materializar. Pero sí é certo que observamos que, efectivamente, están arrinconando un pouco máis os proxectos do BNG que os do propio grupo de goberno, non? Dai un pouco a desconfianza. Desconfianza, pero tamén optimismo de cara a sacar adiante as contas. Uns orzamentos defenden dende o BNG que deben poñer o foco desta volta no mantemento. Este ano, 2026, tiña que ser o ano no que se invertise máis en mantemento que en novas actuacións. Por lo tanto, as nosas achegas foron nese sentido, non? De mellorar o rural, a rede de saneamento, os plans de asfaltado, o que son as obras que temos xa realizadas, que experimenten un maior mantemento, ornato a mellora dos espazos xa, por exemplo, axardinados. Unha prioridade que non quita que na axenda dos nacionalistas se manteñan outros grandes proxectos pendentes, entre outros o aparcadoiro do Carril ou unha solución pro balneario da Compostela, pro que propoñen un centro de día para maiores. Ademais, insisten na necesidade dunha residencia pública na cidade. Pensamos que hai un proxecto, ou polo menos unha forma que ahora mesmo está aí, que para nós sería primordial que se deixara unha partida incluso para negociar e comprar o que é a finca dos Duques de Terranova, non? A Casa das Mil Ventáns, que para nós eso non sería importante para unha residencia de maiores pública. E tamén lle reclaman ao goberno socialista máis compromiso coa cultura e coa lingua.